Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Ola! Cantas cousas pensades que se pode facer coas nosas mazás? Pois debe de haber unha cheísima delas, pero hoxe imos a falar de unha moi concreta. E para teremos vinagre na nosa casa, vinagre de mazá. Así que tomade nota dos ingredientes e a ver se tamén logramos ter algo diferente que as nosas mazás. Seguro que sí, Carme. Nesta receita utilizaremos 1 kilo de mazás, 2 litros de auga, medio kilo de azúcar moreno, unha trituradora, un bote para facer vinagre e unha gasa, e un recipiente e unha culler. Carme, cando queiras. Que temos que facer? Pois antes de nada, picaremos as mazás, quitarlle as zonas que teñan danadas e o rabecho. Se non teñen zonas danadas, entón vai con pel, vai co centro, cas sementes, e o único que se lle saca é o rabiño, nada máis. Unha vez que temos as mazás todas limpiñas de danos que tiveran, o que temos que facer é metelas nunha trituradora ou picadora. Por qué? Pois porque vamos a facer unha especie de pasta, unha especie de papilla que logo é o que necesitaremos. Así que, a picar. Ben, pois entón agora temos que poñer a picadora, manual, neste caso, a funcionar. A picadora que vai facer? Pois vai facer unha papilla, máis ou menos, ou que as mazás queden ben trituradinhas. Pasta feita coa mazá e agora temos que mesturala co azucre. Así que toca botaremos a auga en un bote. En un bote que xa vedes que non é calquera bote. Podedes usar o que queirades, con tal de que non sea metálico, porque senón co vinagre que se vai facer aí vaisevos a oxidar e vai ao metal a degradarse. Por que teño eu este? Pois porque é moi práctico, porque ten aquí este grifo, esta billa tan chula, que o que fai é non coller do fondo de todo o pouso que vai quedar aí e permitirme sacar o vinagre facilmente unha vez que estea feito. A continuación, mesturámoslle a pasta que tiñamos feita coa mazá e co azucre. Vedes que a mestura agora convertiuse xa en unha pastiña máis líquida. Por que? Pois pola acción do azúcar, que o que estuvo facendo neste pouquiño foi romper a mazá e facer que esta soltara o seu propio zume. Ben, e agora tapámolo con unha gasa para que non colla polvo, nin bichos, nin nada deso, pero non con unha tapa hermética, vale? Ten que poder oxigenarse. E isto vai quedar repousando un mes. Aquí temos o resultado despois de un mes de repouso. Vinagre líquido por un lado e a madre ou a mazá depositada en capiñas aquí no fondo. Que temos que facer unha vez que deixamos isto repousar? Pois temos que os 10 primeiros días remexer o bote un pouco para que se mesture ben. Eso todos os días. Despois, do día 10 ao día 20, temos que un día sí e un día non facer a mesma operación. E do día 20 ao día 30 non facer nada, deixalo repousar tranquilamente. Que vai suceder en ese tempo? Pois o que vai suceder é que primeiro convírtese en sidra e despois convírtese en vinagre. Así temos o resultado, vinagre de mazá. Pois xa vedes, unha vez
que temos a madre do vinagre, o sea, a mazá fermentada e feita ácido acético ou vinagre, esta podemos usala para facer todas cantas veces que iramos máis vinagre, como? Pois engadidolle enriba ou ben sidra, ou ben senón, isto que fixemos aquí, mazá, con azucre e con auga. Pero xa temos aí a madre posta, vale? Así que xa sabedes, outro xeito de aproveitaremos as mazás para vinagre de mazá, ben rico. De certo que ha estar para comelo, Carme. Repasemos como se elabora. Limpamos as mazás deixándolle la tona. Cortámolas e metémolas na trituradora e picámolas ata conseguir unha pasta. Poñémola nun recipiente e engadímoslle o azucre. Remexemos ben. Mesturámola nun bote grande con 2 litros de auga e tapámolo cunha gasa. Deixamos que fermente durante un mes. Os primeiros 10 días remexémolo bote unha vez ao día. Os seguintes 10 pasamos a remexelo día sí e día non. E os últimos 10 días non remexemos nada. Pasado o mes enteiro, teremos feito o noso vinagre de mazá.